Olvidácheme por prove e eu por rico te deixei. Vale máis prove con honra que rico é de mala lei. Que rico é de mala lei. Olvidácheme por prove e eu por rico te deixei. Palabras con corazón, saltejo, Armageddon, Capaxo, amor o barbarie. Isto vai por todas nos, polo lumen, rebelión, Fernando, amor o barbarie. Ese teñen os cabróns, cojo falsa transición, rompeo, amor o barbarie. Coa forzada tradición, autodeterminación e ambición, amor o barbarie. Súa democracia e unha cleptocracia, fragancia da falacia que nos desvicia, esencia adulterada que nunca sacia. Eu en negativo, con millóns en suida, apunta, dispara, bla. Todas as palabras que gardaches se te están facendo mal. Demos a raiva do suor no xornal. Presas, escravas do capital. Confunde, aturde, anota. O normal é cagala. O primordial aquí é darse conta. Prensa está vendida, minten va engordar a conta. Ten prezo nosa vida e parece que non importa. Me cago en todo, na túa guía imperial. Viven nun nodo e pretenden arrastrar. Somos de tronos, así queren arrestar. Non ven os gomos como te comen de aspertar. Soplando un dente de león en gravidade cero. Somos pó de estrela, materia no universo. Como facer entender nun verso que rompemos ídolos de barro con un simple xesto. Cuspindo falla, aura de lendas. Chegou a banda, mamando estrelas. Rula esa cancha, nado entre Kenyas. Llanto desencadeado, rapeando Kenya. Debes por pedras no camiño. Mellor que se pire de aquí. Demos de lumes como camino. Almas presas o querer vivir. Debes por pedras no camiño. Mellor que se pire de aquí. Demos de lumes como camino. Alma presa. Palabras con corazón, saltejo, Armageddon, Capaxo, amor o barbarie. Isto vai por todas nos, polo lumen, rebelión, Fernando, amor o barbarie. Ese teñen os cabróns, cojo falsa transición, rompeo, amor o barbarie. Coa forzada tradición, autodeterminación e ambición, amor o barbarie. Benvidas, benvidos ao Bar da Cantina. Corremos kilómetros, superamos obstáculos, canso por ti. Arenteiro. Pois moi boas noites a todo o mundo, moi boas noites aos grandísimos compañeiros que teño hoxe por aquí e moi boas noites a todos os arenteiristas que nos reunimos, hostia, que se me vai todo isto, que nos reunimos aquí unha semana máis, un luns máis, xa levamos un par de semanas, creo, se non me equivoco, noutro tipo de plataformas, arranxando como podíamos, pero aquí estamos, unha semana máis. Vamos a falar dese empate ante a Real Sociedade B, ese empate en Espiñedo no penúltimo partido de Liga, no último partido en Espiñedo, e como non analizaremos despois tamén ese derradeiro partido da tempada, ese Nástic de Tarragona Arenteiro. Falaremos tamén en novas dos resultados do resto de equipos e das novas do Arenteiro, e para iso teño aquí conmigo, como todos os programas, a Don Milito. Boas noites. Hola, moi boas noites, Darío. Que tal, como estamos? Pois chegamos á derradeira semana da competición, non? Chegamos dunha maneira que creo que nunca nos hubiéramos imaginado. Pois hai que pasar polo trago
rezarlle a todos os santos, me parece a min, para que non se dé esa carambola que logo comentaremos. E nada, un programa moi intensiño con dous compañeiros que temos hoxe que xa levaban tempos en, bueno, Peña non tanto, pero Carreiro un pouquiño máis, así que desexando comezar e analizar o que foi o partido e falar tamén do partido do sábado e nada máis, así que comecemos a UPA enteiro. Exactamente, como non, hoxe temos con nós a The Dog, boa noite. Hola, que hai, boa noite. Un saúdo a todos. Como ven, que sensacións trae The Dog para hoxe noite? Trae o látigo ou trae mensaxes? Mellorables, sensacións mellorables, non creo, penso que é o sentimento xeral. É o que dice Milito, eu penso que non pensábamos vernos nestas circunstancias, estas alturas, vamos. Ainda fai relativamente pouco tempo falábase de Hypermotion, de Copa, de 50.000 historias e agora estamos rezando que non ganen os 4 que tenemos por trás. Pero bueno, en fin, a capear o temporal. Exactamente. E como non temos a Peña, que tal, Peña, como estamos? Boa noite. Hola, boa noite. Vexo vos un pouquiño baixos de moral, desanimados, home. Que hai que levantar o ánimo, que isto... Hai que dicir a verdad, chegar esta... Quen dicía ao principio de tempada, estas alturas eu creo que estamos medio salvados, home. Hai que levantar o ánimo, que eu creo que non vai pasar nada raro. Carreiro, tú tranquilo, anímate. Emilito vexo tamén un pouco apagado. Tú tranquilo que xa temblo eu. Non pasa nada, tranquilos. Hai que confiar sempre. Eche luns tamén, entonces eso tamén influe. O mellor o viernes xa me pilla de outra maneira. Claro, os lunes son sempre non son, xa ten mal nome, lunes. Sí, señor. Pois nada, aquí estamos o equipo completo, falaremos como comentaba antes, no? Primeiramente dese empate ante a Real Sociedade B, ante un dos equipos de arriba, ante o terceiro clasificado. Nada, Milito, se queres empezar xa directamente co que foi o partido. Sí, bueno, a verdade é que era un partido pois de transistorias, non? Ao final, pois, horario unificado, como suele ser esas dúas últimas xornadas, todos os partidos eran ás 7 da tarde, entonces estaba o picantiño, non? De saber o que iba acontecendo nos outros partidos, e penso que eso tamén se notou moito dentro do campo. De feito, creo que Jardiel, aínda que non o dixo directamente, pois insinuaba ou non que eles estaban pendientes no banco do tema, e supoño, non sei se lle transmitían esta información aos xogadores, pero creo que houve fases do partido donde ambos equipos se notaba que o empate lles valía, non? Sobre todo, a Real Sociedade, porque facía matemáticamente o acceso ao playoff, e o Arenteiro, hasta ese minuto 80 do campo do Andorra, donde consiguiu o segundo sextao, tamén estaba conseguindo ata ese momento a salvación matemática. Comentar que, pois chegamos ao partido con moitas baixas, non recuperamos a ningún xogador excepto Baselga, pero donde máis problemas había era na formación desa defensa, non? Ao final, Jardiel decántase pola parexa inédita de Diori e Llano. Llano sí que é certo que en algún momento da tempada ocupou esa posición de central esquerdo. Creo que non é a súa posición, e falaremos sobre ele, evidentemente. Creo que o gol, pois, desafortunadamente, chega un pouco por culpa dunha indecisión súa a hora de despexar. E creo que foi un partido de moitos nervos, de moito respeto, de ter medo a perder por parte de ambos os equipos. Un partido moi igualado, sobre todo nesa primeira parte, diría eu. Creo que despois, unha vez chegados o descanso con ese empate de 0-0, creo que aí saliu un pouco mellor a Real Sociedade B, intentando ir a polo encontro, deuse a casualidade de que neses primeiros minutos, eu antes de ir para o asiento asiento é moito decir, de ir ao sitio que sempre ocupo, pois estaba aí comentando cun ex-colaborador do bar da cantina de que se nos metían gol nese momento, cando a Real estaba víaselle que estaba
atacando máis, non? E chegando con perigo, que nos iba a costar moito facer un gol para empatar, non? Casi que era mellor porse por diante polo que podía pasar. E 2 minutos despois chegou ese gol de Mikel Rodríguez, creo que nun erro coral do equipo, pero moi marcado por ese erro individual de Llano no despexe. Non estivo duro ou contundente na acción defensiva, controlou o balón o xogador da Real, tocou na atrás e Mikel Rodríguez solo pois mandou unha moi ben axustada aí ao palo esquerdo de Diego. A partir de aí os nervios foron moi palpantes en Espiñedo, creo eu. Creo que a xente era consciente do que significaba poder perder este partido. E bueno, gracias a Deus apareceu o home insignia de Club Deportivo Arenteiro, como é David Ferreiro, colocando un gran balón nun remate nada sinxelo de Baselga, que vendo aínda repetida a xogada daste da conta da dificultade do remate, consigue un gol, pero magnífico, non? Eu perdín a Milito, non sei vos. Sí, Desapareceu. Desapareceu. Lo perdeuse el solo. Ou perdeuse el solo. Sí. Quedouse asombrado co gol de Baselga. Quedou asombrado, viu a repetición e quedou asombrado. Non, a verdade se dita, o pase foi o que estaba falando Milito, o pase de Ferreiro foi un pase, pero hai que dar a verdade é que Baselga fixe un remate espectacular, porque ese remate noutras circunstancias pode salir por encima do bar de Espiñedo, rematou moi ben, un escorzo moi ben e saliu moi ben, pero eses remates a veces xa sabemos como é o fútbol e poden salir para outro lado. O Arenteiro, que dicía Milito, o Arenteiro na primeira parte, e a Real Sociedad ni fo ni fa, un tal varía llordoso o empate, e na segunda parte, pois, máis do mesmo, non é dicir foi un partido que pode dicir un equipo superior a outro, máis ou menos o resultado ao final, eu creo que foi xusto. Un punto, a xente a veces di un punto é como non sumar nada, que claro, porque chega a hora e din, claro, se nos ganan os 4 de abaixo, pois vamos para abaixo, non? Pero é que obligamos, dentro ese punto, obligamos a que todos os equipos teñen que ganar. Que eu creo que iso é a ventaxa de que este punto é valioso. Hai outra xente que opina o contrario. Pero eu son moi cenizo sempre, pero en fin, ahora igual son a ventaxista, pero é que o gol da Real Sociedad estaba o vendo vir, vamos. Cando se empezaron a volcar contra a nosa área, dixe nada, imos facer unha cagada das que acostumamos por partido e vai nos quero o gol encima. E ao final pasou o que pasou, que penso que a segunda volta está marcada por errores de bulto en defensa, vamos. Estamos encaixando goles que non era impensable que na primeira volta entraron. Ben, se Moraca fezou da semana pasada, o comentastes vos a semana pasada que eu non estiven. O remate de cabeza coa famosa marcaxe en zona, que en zona que era estaban 4 de verde mirando como remataba o tío, que finalmente na portería casi abraza a Diego. Partido tras partido. En zona VIP. Sí, no, partido tras partido ao final están nos condenando ese tipo de erros. Arriba sabemos que costa un mundo marcar un gol, pero é que 2-3 por partido ao final e o equipo contrario ten as claras casi porque llas poñemos en bandexa e ao final chegan e algún acaba entrando. E penso que a segunda volta que estamos acusando moito eso, moitos erros de bulto, moitos goles moi tontos, mal defendidos, non sei se falta de tensión ou que, pero é un Arenteiro recoñecible, non ten nada que ver coa primeira volta. Imagino que ao final a marcha de Javi Moreno tamén influe, en fin, acusamos, a principio de temporada acusamos germanitis e penso que a partir de decembro acusamos moito a falta de Javi. No, eu creo, Carreiro, que o equipo na primeira volta tiña un central como era Javi Moreno, un central fuerte, un central que iba ao choque, un central contundente, un central con tensión sempre. E agora os centrales que temos, tanto Borge como o chaval este que veo agora na mero diciembre, que non me acordo nunca o nombre, non sei que sempre pronuncio mal, e Borge non son centrales contundentes. Por exemplo, Borge saca moi ben o balón, Mangel igual, pero non son centrales, dices, como era Germán, como era Javi Moreno,
Centrales fuertes, centrales contundentes, eso está nos pasando facturas. Tes tú razón, Carreiro, que somos moi débiles, aí cando dices tú que defendemos en zona, cando se defende en zona é por algo. Sí, É pero por bueno, algo, entendes? se defendes en zona e defendes, nin tan mal, pero é que agora non é igual xa volver ao da semana pasada, non, pero é que o gol ese foi un chiste, vamos, eso Sí, bueno, pero aí foi de coña, pero é que aí onde ves hai unha falta de tensión defensiva total. Eu imagino que eso estará adestrado, non sei, non creo que falta de 11 tíos no campo e que se o pide Osqueira, non. Sí, pero Carreiro, aí douche razón. Pero non sei, é que as pero equipos que estamos xogando, tú que te xogas, non podes ter ese tipo de erros en xogadores profesionais, vamos, non, eu penso que non, vamos, non sei. Sí, Carreiro, pero son errores en cadena, son que fallan todos, porque a mismo... Sí, eu non quero señalar a ninguén en particular, non é a miña intención, vamos. Son ben... Tú podes analizar, os centrales non están, os laterales tampouco, o porteiro tamén nos balos aéreos tamén tal, é unha... Xúntase todo, e claro, tú podes mirar ahora o Osasuna, creo que non vin hoxe, creo que nos 5 últimos partidos, ganounos a nos empatou outro día. Entendes? É que non sei, eu xa levo falado moitas veces, nós os equipos de abaixo ímoslle facer favores, sea na casa, sea fora. Porque o Osasuna, o outro día que o Arenteiro non iba en Pamplona, o Arenteiro non iba tan necesitado, pero é que nós fomos a Pamplona, eu xa dixen outro día, fomos de paseo, fomos ao San Fermín, antes de que chegara ao San Fermín. Non, eu vino así, eu non sei se tú viches o partido Carreiro, pero eu vino así, eu fomos a Pamplona de excursión. A ver, non sei, a miña impresión que me dá que o equipo está nas últimas, está na reserva, falto de gasolina, falto de efectivos, os que están moitos deles tocados. Hostia, outro día que Baselga costoulle Dios e axuda a levantarse despois do remate, que xa non podía nin cas pernas, acabou a primeira parte a rastro, e ese gol marcou no máis con corazón que con... En fin, é que non tiña nin ansia de volver a campo propio, a ves que hai xogadores que están moi tesos e a cousa non dá para máis. Non dá para máis. Este partido vin un Arenteiro que me costaba recoñecer nese aspecto, non era o equipo que trataba de salir a tocar balón, de avasallar, de ir a polo primeiro gol, de tal, pero entendo que se garde moita roupa por ese motivo, porque a gasolina dá o que dá, e o fondo do armario é o que temos. E ti miras o banquillo ya nada absoluta, pero que é algo que arrastramos xa desde o inicio da Liga, que falábamos ti e eu antes de entrar en directo, a falta de armario pois está nos condenando. Falámos moito na primeira volta e na segunda volta acusamos o mesmo. Ao final, cedemos a Berardochi, a Tiago, a Marquitos, e a xente que trouxemos ao final, en fin, non sei se a solución era cedelos ou quedar con eles, porque non solucionaron nada, non? Carreiro, eso hoxe non é tema de falar eso, falarase mellor cando acaba a tempada, analizaránse esas cousas hoxe, o que temos é o que hai, e con eso temos que tirar, é o que desde aquí temos que darlle o apoio aos xogadores, tanto ao corpo técnico como aos xogadores, non hai outra, porque é o que temos, é o que hai, e é o que hai que luchar con isto, e os xogadores que vamos a Tarragona o sábado, teñen que salir a morrer, teñen que salir, non ir de viaxe como fomos a Pamplona, porque outro día mesmo aquí contra a Real Sociedade, bueno, viches un equipo que lle puxo ganas, que lle puxo tal, e claro, falta fútbol, eso está clarísimo, porque non é o Arenteiro da primeira volta, que salíamos ao campo a mandar, e o Arenteiro eso agora non o fai. Claro, pero a situación ao final tamén ten que ser complicada, o cansancio físico sumase o mental, a situación non é fácil, insisto, os efectivos vamos limitados, a gasolina a nivel físico pues dá o que dá, ao final a cabeza miras un mes atrás estabas peleando polo playoff e hoxe estás pendente de outros resultados por non descender, ao final os xogadores son seres humanos e acusarán, non? Claro, e tes o medo a non perder, porque, oye, se estás en media tabla non te estás xogando nada, por dir, bueno, dame igual ganar 2-1 como perder 1-0, agora non dá igual, non? Iso notase un pouco eso, creo que, vamos, todo influe. Sí, pero eu estuve mirando, por exemplo, o outro grupo, hoxe, por curiosidade, estuve mirando o outro grupo da primeira ref,
E con 48 puntos o Arenteiro estaría, creo que era 11, estaría salvado xa, pero con solvencia. Este grupo é moi complicado, é un grupo que tú posta a mirar, tú mira o primeiro, a Ponferradina como está, miraste por abaixo e quitas os dous ou así máis ou menos os dous de abaixo que están xa descendidos, hasta o Barcelona B ten posibilidade de salvarse. Complicado, pero ten posibilidades. A categoría é moi... Este grupo é moi complicado. É un grupo que a estas alturas con 48 puntos tiñas que estar salvado. Eu creo que está salvado. Eu creo que está salvado. Ao final é difícil que ganen os 4 bueno, os que temos por debaixo e nos manden ao pozo, contando que nós non vayamos sacar nada en Tarragona, evidentemente, non? Se sumamos, pois, outro galo cantaría. É que tú estás, Carreiro, tú estás mirando que parece que todos van ir contra o Arenteiro. No, claro, eles teñen os seus intereses propios, ao final están tamén peleando por salvarse. É que eu creo que vai haber algún equipo, eu dá má sensación que vai haber algún equipo que con 46 vai se salvar, E se cadra, digo así sinceramente, porque se va a mirar entre eles, non va a mirar o que faga o Arenteiro, porque o Arenteiro está con 48 puntos, e eles teñen que mirar os que están máis cerca diles. Eu creo eso. Que pode, que se pode dar a circunstancia de que ganen os 4. Bueno, home, claro que se pode dar. Neso estamos mal, pero bueno, eu non creo. Eu estuve mirando así o porcentaje de que o Arenteiro poda baixar é mínimo, Non sei se chegar a un 3%, un 4%, É moi complicado, Pero bueno, o fútbol é o que ve, xa falamos moitas veces, nunca son 2 e 2 son 4. O Arenteiro, esperemos que recupere algúns xogadores que ten lesionados, espero, porque eu creo que os pode recuperar a todos, creo. O equipo con todos os xogadores en debidas condicións, non digo ao 100%, pero a un 70, un 80%, e os xogadores que están físicamente un pouco tocados aportan moito ao equipo, entendes? Que outro día hai que ter en conta que as baixas de Mangel, Borja, Tarsi son moi importantes para o Club Deportivo Arenteiro, son xogadores que son hoxe vitales, entendes? Sobre todo Tarsi no centro do campo, Tarsi. Eu che dicir eu, supoño que sobre todo Tarsi é o que a baixa que máis acusamos. Claro, porque Tarsi é un xogador que daba moito plomo ao equipo, un xogador que sempre apoiaba os xogadores, sempre cortaba o balón, sempre defendía ben, tocaba ben o balón, chegaba. Eu creo que se recupera efectivos Jardiel, creo que en Tarragona, eu creo que porque mesmo Nasti non se xoga nada. Eu creo que o Nasti, eu polo que mirei, creo que teño asegurado. Por eso, o playoff teño asegurado. Sí. Eu creo que tamén o entrenador de secada do Nasti intentará reservar algún xogador para a promoción, creo eu, dame a min a sensación, entendes? Buenas, de novo, rapaces. Non sei se ahora me escoitades ben. Milito, hai que comprar unha... Teño aí un problema co PC da hostia, o mellor volveseme cortar, se me volve a cortar, entro co móvil, non vos preocupedes. Pago o wifi, Milito. Pago o wifi, Mili. Non é do wifi, xa vos lo digo así. O wifi vai Milito, para a temporada que ven hai que mirar un crowdfunding ou algo para... Sí, para pagar xa fibra. No. A fibra vai ben. Se non miramos de vender unhas rifas ou algo. Igual o que hai que facer é pedirlle ao club que nos subvencione. Sí. Un pouco máis aínda. Vamos a ver, non sei que estabades comentando ahora mismo, creo que estabades falando das posibilidades. Nós estábamos falando do tempo. Do tempo, tormentas. O tempo é cambiante. Nada, o tema do próximo partido falámoslo logo, así xa comentamos un pouco as posibilidades e tal. Non sei se xa acabachen desde falar un pouquiño do partido. Estaba te escoitando, Peña, do tema dos lesionados. Creo que non estás no correcto, me parece a min. Creo que imos ir cos que estábamos outro día, me dá a min a sensación. Non des pistas, Milito, vamos con todos sempre, con todos. Non dou pistas, pero me seméllame que vai ser complexo. O Promesa xa rematou a Liga, non? O Promesa sí, xa rematou. Xa subirán algún. Sí, seguramente que sí. Bueno, non sei en que parte ibades do partido, non sei de que estabades falando. Non, estábamos falando un pouco de todo, o resumen deixamos para ti. O resumen, que fai ben o resumen eres tú, Milito. No, o resumen, bueno, eso, a partir do gol na segunda parte, pois penso que os dous equipos gardaron bastante roupa, non houbo ocasións moi claras de gol, creo que o Arenteiro evidentemente, como dixemos antes, hasta ese minuto 80 donde se está o dalle a volta completamente o partido,
servíalle o empate, non? E a verdade é que foi un hostiazo tremendo, non? Ese segundo gol do Sestao, creo que todo o campo o notou, seguramente que correu como a pólvora pola tribuna de Espiñedo ese gol que nos quitaba ou nos privaba da salvación matemática, e a verdade é que, bueno, creo que fixo 2 cambios Jardiel outro día, se estou no correcto. Creo que Baselga outro día pois fai un esforzo endiablado para poder xogar. Xa na primeira parte se notaba como cansado, sen poder ter moito fondo, non, para tirar todo o partido. Así foi que na segunda parte tamén foi trocado. Creo que tamén o troco de Simón Luca ven un pouco por ese tema. Pero bueno, según Jardiel despois en rolda de prensa, ningún dos dous ten unha lesión, e simplemente pois creo que eran signos de fatiga, non? Non sei que vos pareceu outro día, para min creo que hai 2 erros fundamentais, me parece, no que é a alineación, e creo que con isto xa podemos pasar das notas, porque outro día tamén no directo xa comentamos bastante do partido, directo que podedes ver no Instagram, que está subido. Creo que hai 2 erros que son grandes polo meu modo de ver. Eu nunca o hubiera posto a Llano de central, e non só por ser ventaxista polo tema do gol, pero creo que é unha posición na que Llano non se sinte nada cómodo. Antes hubiera optado por Curro de central, por Cruz incluso de central, non sei, inventarme outra cousa. E segundo, pois o tema de Ferreiro. Eu pensaba que iba a salir con un 4-2-3-1, que iba a voltar o que nos fixo, como comentábamos na previa, o que nos fixo gañar partidos e xogar ben e que se falara do Arenteiro como se falaba. Optou polo 4-4-2, pero é que a min, a día de hoxe, Ferreiro en banda é perder un estilete. Máis que nada, xa non só porque el non este liberado en temas ofensivos e poida moverse un pouco por onde el queira, senón porque, ademais de que ser dun dos xogadores, senón o que máis compromiso ten no equipo a hora de defender, a hora de partirse a cara, acórdome dunha xogada no minuto 86, donde vai correndo a presionar a defensa, botas ao chau para que eles non monten a contra, pero creo que tamén o esforzo defensivo que faz na banda non é o mesmo que cando xogas de media punta. E iso creo que tamén influe, máis nestas alturas de tempada. Non sei como vichendes vos. Sí, Pilito, pero é que se modificas iso, tú, cando xoga co 4-4-2 é cando xoga con Baselga e Llenol arriba. Se xogas co 4-4-2, ou se queres xogar co 4-2-3-1, como ti dixes, Milito, hai que prescindir de Baselga ou de Nol. Ou non. Sí. Nol... Ou podes prescindir e meter a Cuellar, que che estaba dando vos minutos de calidade. Pero tens que prescindir de Nol ou Baselga. Pois metes a Baselga na segunda, ou metes a Nol na segunda, ou mételo na banda, ou que, non sei. Nol na banda, te lo viste comprobado como a min, Nol na banda non é o mesmo xogador que cando xoga polo medio, porque Nol é un xogador que, para min, é un xogador que vai ben, que aos centrales a Tosigor, vai ao choque, un xogador que che aguanta o balón, que pode xogar de cara, e se Nol o metes a unha banda, eu creo que Nol sufre máis, non creo que de rendimento. Sí, pero nun partido onde está xogando bastante directo, nun partido onde a Real Sociedade B por moitos momentos ten o control da pelota, creo que é un xogador que as espaldas móvese moi ben, non? Os espacios. Entonces, bueno, a min o que máis me fastidia é que o teu mellor xogador non xogue na posición que encontraches na que lle é ideal para sobre todo para este plantel, non? Porque o mellor noutro contexto de equipo ou noutro plantel, pois podes facer outras cousas, pero creo que quitar a Ferreiro do seu millor hábitat, creo que eso desmonta o castillo de naipes. A min descolocoume moitísimo cando entra Cuellar e continúa Ferreiro na banda, vamos, eso sí que me sorprendeu unha barbaridade, eso non acabei de entendelo. Exactamente. A min eso sorprendeume moito. Por unha sencilla razón, quitou o lateral izquierdo e, claro, puxo a Pascu de lateral e puxo a Cuellar pola izquierda. Non, a Cuellar puxo arriba, deixouno con Enol arriba, nese 4-4-2. Sí, bueno, sí, ten razón, sí. Sí, ten razón o que di Carreiro. Cando quitou a Baselga, pero depois cando quitou a lateral izquierdo foi cando modificou todo outra vez.
Sí, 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 sí. entre cando meteu a cruz polo centro do campo. Bueno, non sei se queredes xa, pasamos directamente ás notas, porque ademais tamén, bueno, logo vamos ir ca previa, temos aí un convidado para falar con el do partido do Nástic, mismamente, pois que poida empezar de Doc, por Pois Vamos, empezar doctor. por algún lado. Vamos, doctor, vamos, Doc. Non eu ser moi duro. No, que va, que non as tiña nin pensadas. Eu entrei a última hora, Pillaronme Sí. entrando pola porta, fixeronme casi obligado a entrar, que non tiña Improvisa. pensado. Pagaranche ben, mandaríanche o sobre, non? Sí, o da propiedad. Sí. Estuvo aí regateando o caché hasta a última hora, Ai, sí, no, xa vi, xa. Pois non sei o que vou poñer, a verdade, que non teño nin idea. Non sei, no MVP vou poñer a Ferreiro porque o poño sempre, vamos. Ademais deu pase de gol, a quen vou poñer? Podes poñer. Ademais, se xoga Ferreiro, dame igual os outros 10. Non vexo outra cousa no campo, vamos. Para esquecer, allá non vou non poñer polo fallo do gol, non por... En fin, é o que dicía Milito, a min de central non me acaba de convencer, a verdade. Porque ele tampouco non está cómodo, non porque... non sei, cando non estás cómodo na posición que ocupas, ao final vas cometer erros que non tocan e penso que resulta mellor cando está na banda, vamos, por ele mesmo. Está, parece aquí García Riesgo. Que estás facendo, Darío? Como estás cambiando aí as notas? Estános poñendo locos, estáme volvendo loco con tanta letra. Con tanta letra, estános poñendo nubes. Darío, pórtate ben. Hoxe está simpático, Darío. No, sí, simpático anda de carallo. Sí. No Incordio non tiña pensado a nadie. Non vou poñer nada porque non tiña pensado nin as notas, non sei nin os nombres dos xogadores da Real Sociedade, vamos, así que non sei o que vou poñer. Milito, o que xugaba de extremo direito diles que era un juvenil ou era o 40, como lle chama? É que non me recordo o nombre. O 40 era, como se chamaba? Tiña moitos, nós como temos 12... Astiazarán. Que me gustou moito ese chavalín, Sí, bastante boa, a verdade. Claro, pois pon ese. Mismamente. Aboleo. Claro, por poner un. Milito, dámoslle pistas ou as nosas ideas, Milito. No, que che digo que non tiña as notas pensadas, home. Ademais, eles son moitos, é o que che decía, nós total somos 12 ou 13, somos como a da familia. Pero os da Real traían para facer 2 equipos, así é moi complicado poñer un solo, non? Bueno, yo Romerito que lle pots. No, eu son benévolo sempre, voulle poñer un 5 por un aprobado. Non, un 4,99. Poño un 4,99, Darío. Si, un 4,99. Bueno, a esa décima poñolle o... Non, a ver, Jardiel fai o que pode co que ten. Non sei que lle vas pedir. A ver, tampouco non é inventor de nada, vamos. Bueno, pois aí quedan as notas do grande Doc. Así que o siguiente, pois, dalle ti, Peña. A ver, axúdame un pouco. O Milito fai no para copiar. Claro, sempre queda por último para copiar. Claro, é vos que pensades. Non compromiso. Pensades que nacín onte. Se queres dou naso eu antes, non hai problema. Non, eu vou dar a Baselga polo golazo que marcou, digo a verdad, o golazo que marcou, porque é un golazo, porque si, o pase está ben, pero o gol é un golazo. Párame quieto cosas letras, que senón para esquecer estou co doutor, que si no gol estuvo moi blandiño, porque aquí non podes ir a proteger o balón e que che podan roubar o balón e que quedes vendido. Aí é mellor conceder un córner que andar facendo esas, como eu digo, jaimitadas. Eu digo a verdade. O Incordio, o que falaba, porque me gustou moito o chavalís, o que non sabía o nombre dir, pero deixoume moi boas sensacións o chavalise. Como Romerito, pois a Jardiel, a última semana dinlle un suspenso, creo que fora, e nesta semana pois voulle dar un aprobado, un 5 raspadiño. Co que tiña no campo é o que podía facer. Milito, tú falabas dos centrales, pero é moi difícil poñer 2 centrales que nunca xogaran xuntos. É moi complicado, porque é unha línea moi importante. Tens que ter
Ya pero no, pero no do Iori nunca xogaron xuntos. sí, pero ya non é defensa, e tú tes que modificar, meter un Aiche, centrocampista de central. ya no ten tantos conceptos defensivos como a min, se me apuras. Bueno, Así pero que- eu sí, Que pero duro, Milito. sí, pero tú No, a suponte ver, é dicir, Uf. vamos a ver unha cousa, eu non é por menospreciar a Llano, ni moito menos, porque a min parece un xogador moi aproveitable e que se evoluciona tácticamente, pode ser un xogador de liga profesional, porque ten un físico da hostia, porque ofensivamente é un animal. Pero está claro que os conceptos defensivos non os ten, tácticamente. sí, Non os ten. vale, Non os estamos ten. de acordo, Milito, estamos de acordo, pero Claro. tú ahora suponte que te metes a Curro de central, o Adrián Cruz que nunca xugaron, ou porque Curro xugou algo de lateral, pero de central eu nunca o vi xugar no Arenteiro. Home, non sei se xugaría algún partido así por circunstancias e tal. Tes que ter uns conceptos defensivos, tes que estar moi... E que conceptos defensivos ten Llano nese Pero nese ya non está, aspecto? pero ya non é lateral, ya non, algún máis que Curro e que Cruz, eso teno, eu creo, Fagoche unha pregunta, Peña. dime. Tes que ir o sábado a Tarragona. Volves meter a Llano de central? Se non teño outra cousa, sí. Se non teño outra... O sea, oiche, Milito, para non meter a Llano de central, tes que traballar esta semana toda co central que vas poñer. Evidentemente, Pero é moi claro. complicado, digo a verdade, é moi complicado poñer unha parexa de centrales que nunca xogaron xuntos. Para un entrenador os xogos centrales é fundamental, o medio centro defensivo é fundamental nun equipo. Esa línea son fundamentales. Eu creo que algún xogador, tanto Borja ou Baselga, ou perdón, Mangel, creo que algún dos dous vai xogar, porque se Eres moi optimista, amigo meu. Sí, digo, se rompen, romperon, pero eu creo que van a arriesgar, porque é o último partido, eu creo que van a arriesgar, salvo que estén, home, que claro, que estén coxos, se están coxos, O Gallá, pero... se teñen algunha molestia pequena, eu creo que son en 15 días, home, non sei se teñen unha rotura moi grande ou calquera cousa, pero bueno, eu creo que van xugar, Bueno. porque se rompe, é o último partido, ya aquí xogas tarfabas, entendes? Bueno, pois nada. Creo eso. Quedou claro a tua opinión, Peña. Eu Vale. non podo estar de acordo contigo nese aspecto. É que o fútbol podemos... Exactamente, non podemos estar de acordo en todo. Bueno, pois vou dar eu as miñas notas moi rapidamente. MVP, sí, vou poñer a Baselga, porque creo que o gol do outro día, pola importancia, polo estético, polo difícil que era, pola situación da que viña, de non xogar nada, de que se lle vía que estaba pois bastante tieso, hai que dicilo, non? Así o cambiaron na segunda parte, pois ole polo seu esforzo de xogar, ole polo ese gol, seguramente pois dentro de un tempo seguro que nos estaremos acordando dese gol de Baselga contra a Real Sociedade B que nos puido dar a salvación. No para esquecer, pois teño que poñer a Llano, aínda que teño que puntualizar, no para esquecer a Llano, personifico en el, pero creo que el non é o culpable de facer mal partido nesa posición. Creo que non é unha posición na que el se sinta cómodo, viuse outro día, viuse o día de Irún, viuse, non sei, as 2, 3 veces que xogou aí, e bueno, pois el ao final ten que xogar aí, manda o entrenador, pero creo que non é o seu hábitat natural. En Incordio vou poñer a Mikel Gotti, me parece o mellor xogador deste equipo, pero de lonxe, xa avisábamos na previa da calidade do media punta do Nostiarra, un xogador pois cunha calidade bestial, que a min medio lesionoume, non sei se vos dichedes conta, Carreiro, cando papei o balonazo outro día no brazo, non te acordas, cando tirou aí a porta Gotti, puxen o brazo e deixou unha muñeca despois de 2 horas temblando, ainda me doe hoxe. Carreiro, ponse mal sitio, Milito, por se pasan esas cousas. Cuidado, cuidado, hostia, Hai que estar o que hai que estar. Teño a moneca aberta del todo. Así que moitas gracias, Miquel. E no Romerito, pois, non sei, é que o plantexamento non me volveu gustar, é dicir, a disposición de algúns xogadores. Sí que é certo que co que tes sacar un punto contra un equipo tan bo como a Real, pois ten mérito, porque o ten, porque é un equipazo. Entonces, para que se gañe o meu aprobado ou o meu notable a semana que ven, voulle poñer un 4,5. Fueralle aprobado, pero creo que non me gustou. Non me gustou esas 2 cousas que comentei,
dos cambios xa non vou falar porque é un tema trillado e isto xa non ten ou carece de sentido, pero quero que o sábado pois poderlle dar unha nota alta despois do partido do Tarragona. Entonces, bueno, creo que non lle dou ese 0,5 de máis porque ao final non se conseguiu o obxectivo o sábado como todos agardábamos, a verdade, porque penso que foi unha sorpresa para todos os resultados que se diron, o Andorra sobre todo, non, que se estaba xogando as castañas e aínda tiña posibilidades de ascenso directo, pois a verdade é que me defraudou bastante. E bueno, todo o que puido, ou casi todo o que puido sair mal saiu, e bueno, non lle dou ese medio punto porque non temos conseguido matematicamente o asunto. E nada máis, hasta aí as miñas notas. Máis ou menos coincidimos todos, Carreiro. Agora, Parecido, sí. Darío, as túas notas? Nada, Darío me parece que Estaba noutro menesteres. Darío que está que nos está poñendo a cabeza loca cos números, letras, eu teño aquí unha salsa aquí de diante de mí que me te descolocado. Carreiro, ou non? Sí. A min desubícame. É que eu sou máis de letras que de números, por iso non dou as notas. Bueno, eu creo que as notas máis ou menos é o que todos pensamos. Sí. Cambiamos, podemos coincidir unha cousa noutra, pero máis ou menos todos vemos o que vemos. Sí. Podemos, se queredes, bueno, antes de pasar, bueno, comenta o que queiras, Darío, pero decía de poñer a clasificación. Sí, no, íbamos preguntar que, bueno, eu non pude ver o partido, que non estaba na provincia, entonces tampouco fíome de vos análisis e polo que vexo as opinións van bastante na liña, non? A min sí que creo que tamén está un pouco intoxicado isto por ese gol do Osasuna no descuento, porque se o Osasuna non chega a empatar no desconto, no, eso non igual non estábamos... No, o peor foi o gol do Sestao, que aí foi o que rompeu todos os esquemas. Se o Sestao empata, estábamos salvados. No, o Osasuna con o Osasuna igual, No. Como non? O Osasuna tería 44 puntos. Tería 44, pero meterías o Irún na pelexa. Claro. Con nos. Eu estaba vendo a clasificación e penso que non, No, Irún tería 46 nese momento, se hubiera gañado. Entonces sería un por outro. É por outro. Foi o Sestao que rompeu os esquemas todos. O rompeu os esquemas todos foi no minuto 80 o Arenteiro estaba salado, no minuto 82 o Arenteiro estaba salado. O golpe do Sestao foi o que modificou todo. Foi o que modificou todo. O gol do Osasuna non influiu. Non, porque era o Sestao, o Osasuna ou o Real Unión, eran un dos dous. Claro. Entendes? Vale, sí, correcto. Claro, porque ahora o Irún non é rival xa, porque xa non pode chegar a nós. Claro. Era outra maneira, se houbera gañado o Irún, pois sería o Osasuna B, xa non sería rival porque quedaría a 4 puntos. Claro. Correcto. Está... Exactamente. Isto de ir fora da provincia, Carreiro, a Darío non lle prestou moi ben, Ubícate, Darío, que parece que ainda estás en Balaídos. Ubícate. No, é que estaba seguindo clasificación nunha aplicación. E claro, xusto cando... Porque en que minuto foi o gol do Sestao? Tamén hai o final. 80, minuto 80. O da Vitoria foi no minuto 81. Meteron no minuto 75 no 80. Os creo que foi, sí, por aí, 80. Na miña aplicación daba o minuto 82. Na miña aplicación daba 82, pois estaba seguindo os resultados todos, estaba e a xente preguntándonos, que claro, estábamos arriba, e a xente preguntaba tal e cual, e que pois cando acabou o partido preguntaba, e cando lle dicía non. É mellor que non vexades o segundo gol do Sestao porque é para botarse as maus á cabeza. O gol de Sergi García. Eu non sei se Piqué faría algún ramalazo. Que va. Pasa que, bueno, é unha... Bueno, sí. Por quitarlle así algo de risa ao tema. Sí. Por quitarlle ferro ao asunto. Bueno, Darío, pode... Sí, mentras acabo de pinchar aquí a clasificación, queríamos preguntar, parece vos penalti esa acción de Ferreiro na primeira parte? Hai un penalti na primeira parte que barren a Ferreiro, e hai outro na segunda parte que agarran, non sei que, ao conxugador noso que clarísimo co agarran, porque viuse clarísimo co agarran da camiseta, na segunda, desde arriba viuse moi ben, non sei se subiches tú, foi na área onde está. Sí, o agarraron clarísimo. Sí, pero tamén hai un penalti de Diori na primeira parte que se o peita tampouco pasa nada. Bueno, tamén ten razón. Tamén te compro.
bueno, tamén cho compro, sí, que tamén, pero bueno, Pero sí, eu puido haber tranquilamente 2-3 penaltis o outro día que non pitou o árbitro, pero bueno, eu outro día, sí. pois, falar do árbitro non ten. Para min carece No, de non ten, sentido, no, non. non vamos botarlle a culpa do pato ao árbitro. Son deses penaltis que ás veces pítanos e outras non, bueno, que hai cousas Sí, pero que... xa levamos varios partidos que pitarlle un penalti ao Arenteiro estalle costando aos No, árbitros, pero eso xa o dixen todo o ano, porque que, o outro día en Pamplona contra o Osasuna tamén é moi claro, claro. tamén nos pitaron, que se cá pitanos o penalti vamos perder igual. Pode ser que conforme fomos, pode ser. Bueno, temos aí pinchada a clasificación, vamos a comentar antes de acabar o tema do post e pasar para a previa e facer unha pequena introducción de como está a situación. Xa vedes, Arenteiro, 12º clasificado, 48 puntos, Lugo, 13º con 46, Unionistas, 14º con 46 puntos tamén, Sestao, fora da queima, con 45 puntos, despois desa victoria, Osasuna, o primeiro equipo en descenso, con 45, e Real Unión 44 e Barça B 42, que aínda ten opcións nun triple empate hipotético con Sestao e Osasuna B, incluso con cuádruple empate aí con, bueno, non sei con Real Unión de Irún. As contas son moi claras. O Arenteiro sálvase sempre que puntúe en Tarragona e sálvase tamén se perde e algún dos Lugo, Unionistas, Sestao River e Osasuna B, se algún deses 4 non consigue gañar ou empata ou perde, un solamente deses 4 pois tamén estaría salvado. No único caso no que descendemos é perdendo e que eses 4 equipos antes nomeados gañen os seus partidos. Entonces, pois sería un triple empate con Sestao River, Osasuna B e Arenteiro a 48 puntos, no que eses enfrentamentos directos nesa liguilla de 3 virtual mandaría o Arenteiro a segunda ref. Sí, tes ben explicado, Milito. Esa é a opción de que no triple empate que baixemos. Eu creo que os 4 equipos que están implicados, eu creo que non van mirar o Arenteiro, vanse mirar entre eles. Vanse mirar entre os 4 que están, porque se todos miran o Arenteiro, teñen que ganar todos. Teñen que dicir, no, miramos que o Arenteiro, só vamos mirar o Arenteiro, temos que ganar os 4. Claro, se eles teñen... Sí, evidentemente pode haber momentos dos partidos onde o millor o Lugo lle sirva un empate para salvarse por outro resultado, non forza a máquina, por así decirlo. Exactamente. Entonces, eso está claro que todo eso, ser unificado, pois vai contar, non? É raro que os 4 equipos, bueno, evidentemente, tanto Osasuna B como Real Unión, eses 2 equipos teñen que ir si ou si a pola victoria, sobre todo no caso do Real Unión, pero sí que é certo que tanto Unionistas como Lugo o mellor poden xogar un pouquiño máis cos resultados que se vayan dando e o mellor ganar un pouco máis de roupa e non expoñerse, non? Pero bueno, por exemplo, a Ponfe... É o que iba a dicir, Caso Duro non se está, porque se está vais a enfrontar con Ponferradina que se está xogando o ascenso. Ponferradina solo lle vale ganar, vai salir a ganar como sexa. E o se estaba aí, pois igual sí que, pois imagínate que chega o minuto 70 cun empate e que ve que ese empate lle sirve para salvarse porque van perdendo Osasuna e Real Unión, pois igual prefiere non arriesgar. Claro. Despois tamén está o tema do Barça B, non? Que o Barça B ten unha mínima posibilidade, xoga con Unionistas e tamén entendo que, bueno, aí tamén se poden dar diferentes escenarios. En todo caso, as posibilidades pois son as que comentamos. O Barça B con triple empate tería posibilidade de quedarse. Triple empate co Osasuna, Sestao e o Real Unión. Sálvase. E despois, co Real Unión non, co Osasuna e co Sestao no triple empate. E co cuádruple empate farían 11 puntos tanto Real Unión de Irún como Barça B e creo que aí habría que mirar a diferencia de goles. E iso sí que non o mirei ben. Non sei nese cuádruple empate quen é o que saliría victorioso, se Real Unión ou Barça B. Pois mira, tela a dereita, diferencia de goles, ahora mesmo Barça B. No. Diferencia, mirase creo que a diferencia de goles da Liga. Entre enfrentamentos. Non o xeral, creo que sí. Pero tería que miralo ben. Eu aí sempre pensei que era o xeral, creo que non. Tens que mirar polo que eu sei, tens que mirar os enfrentamentos. Sí, nos puntos sí, pero na diferencia de goles. E na diferencia de goles tamén.
Na diferencia de goles creo que tamén. Sí, pero na teño diferencia que de goles, revisalo. pero Milito, teóricamente na diferencia de goles tamén che beneficia porque tamén ter máis puntos tamén máis con eles. Quer dizer, que Claro. marcaste máis goles que No, eles. no, Habería que nese miralo ten- entre Real Unión e No, Barcelona. solo entre Real Unión e Barça, porque os dous terían 11 puntos nese cuádruple empate. Entonces empatarían tamén neso. Entonces habería que buscar a diferencia de goles, e creo que é a diferencia de goles nesa Pois liga mira, a solamente. diferencia de goles é a favor do Barça B, Pois mira, tamén se salvaría logo... porque empataron na primeira xornada e gañou en Unión o Barça B 1-2. 1-3, perdón. No, pero sería no global, No global. En todos os enfrentamentos. Nos enfrentamentos Ah. de todos, do É cuádruple dicir, empate. imagínate, neses tres Pero equipos... entonces é na clasificación. Real No, Unión na menos... clasificación. Non vos entendo. No, na clase... Vamos a ver. Deixa lo que estamos nos liando, estamos facendo aquí unha maracada. É que é moi simple, Darío. Se ti sumaches 11 puntos neses enfrentamentos directos, tes que mirar a diferencia de goles tamén neses enfrentamentos directos. Vale, solamente. sí, Vale. xa te É entendo. o que vou. A ver, Bueno, Carreiro, que pois estás nada. moi calado, explica algo tú. Non, estou vos escoitando porque non estou desubicado tamén. Eu Bueno. cando non sei escoito. Di que sí, Carreiro. Bueno, nada, vamos pasar a facer un pequeno break. Vamos a meter o novo convidado para o partido da previa. E nada, xa pasar o tema do Nastic. Pois exactamente, como diste, vamos con esa previa do partido do sábado, derradeiro partido da tempada, Nastic de Tarragona, Arenteiro, nesa loita pola salvación. Sense regles que ens prohibeixin ser qui som. Com si a la nit d'avui se'ns acabés el món. La llum al cel com dos volcans en erupció. Ballant junts fins que acabem perdent la raó. A la trinxera en la que vam créixer plegats em vas fer creure que tot estava al nostre abast i ara tot canvia i ens té atrapats. Busquem una sortida entre mitges veritats. És una guerra i vull lluitar al teu costat. Sense regles que ens prohibeixin ser qui som. Com si a la nit d'avui se'ns acabés el món. La llum al cel com dos volcans en erupció. Ballant junts fins que acabem perdent la raó. Hi ha un foc que crema i és imparable quan ho fa. Treu-me la pena i encén-me com un volcà. I quan tot es torça tu ets l'escalfor, la meva força sempre que em guanya la por. No hi ha bombers que apaguin el que ens crema el cor. Sense regles que ens prohibeixin ser qui som. Com si a la nit d'avui se'ns acabés el món. La llum al cel com dos volcans en erupció. Ballant junts fins que acabem perdent la raó. Bueno, pois nada, xa estamos aquí de volta con todos vós. Estábamos facendo aí as nosas cousiñas para meter aquí o noso próximo convidado que xa está con todos nós. E bueno, pois xa estivo aquí neste podcast.
Para que non o coñeza, pois el chamase Rafa. Rafa, bienvenido al bar de la cantina, bienvenido a este humilde podcast y gracias por participar con nosotros. Nada, muchas gracias a vosotros por invitarme. Otra vez, esperemos que no vaya este partido como la ida, porque si no vaya suerte le llevo yo al Nastic. Bueno, comentar un poco, lo primero de todo, un poco cuál es la situación del Nastic. Venís de un momento un poco turbulento, ¿no? Un par de jornadas creo que lleváis donde os ponéis 2 veces por delante, por 2-0, ¿no? Tanto con Lugo como Segoviana, acabáis empatando los partidos. Después de ese empate, creo que fue el día del Lugo, o fue ya... Sí, el día del Lugo fue cuando hacéis el cambio de entrenador, ¿no? Que llega Luis César. ¿Y cómo está la situación en Tarragona? Me refiero a la situación tanto de plantel como de clasificación. Sé que tenéis el playoff asegurado ya, porque tenéis el gol haberas ganado al Celta y eso ya os da matemáticamente el playoff, pero quiero que me expliques un poco, porque no acabé de mirarlo, las posibilidades que tenéis de quedar terceros o cuartos también. Sí, a ver, empezando por el tema deportivo. Es lo que comentabas, que el Nastic lleva 2 jornadas seguidas que se planta 2-0 contra un rival, a 2-0, 0-2 este fin de semana contra la Gimnástica Segoviana, y le acaban remontando hasta un empate, que claro, en el primer caso fue contra el Lugo en casa, que el Nastic se estaba agarrando los resultados en casa porque fuera de casa no conseguía sumar, ni está consiguiendo sumar. Creo que han sido 4 victorias en todo el curso para un equipo que desde principio de temporada, desde la directiva se decía que el objetivo era el liderazgo de la categoría, pues 4 victorias fuera de casa no se puede sostener. Y claro, se está cogiendo eso, y yo creo que la confianza de la directiva en Dani Vidal desde incluso la temporada pasada había dudas, porque me acuerdo que después de un inicio increíble en el Nou Estadi llegó una bajada de rendimiento bastante importante que llegó a poner el Nastic, que está en séptimo octavo, y hubo un ultimátum ya la temporada pasada, un ultimátum en una temporada que acabamos segundos con 70 puntos. O sea, que esa es la confianza que había de la directiva por parte de Dani Vidal, un entrenador que consiguió hacer lo que consiguió hacer la temporada pasada. Y esta temporada se ha repetido más de lo mismo, con ese punto en contra que era que no conseguía sumar puntos fuera de casa. Y nada, con esa excusa, digamos, del 2-2 contra el Lugo en casa, que era el primer resultado después de goleadas y goleadas que llegaban en casa, creo que fueron 3 o 4 goleadas seguidas, pues se agarró a eso la directiva y echó al entrenador a 2 jornadas del playoff, que es una cosa que aún no se acaba de entender demasiado en Tarragona. Ya no la decisión en sí de echar a Dani Vidal, porque has tenido momentos para echarlo durante la temporada si realmente querías hacer eso, sino el momento en que lo echas, que es a 2 jornadas de un playoff que estaba ya asegurado prácticamente, virtualmente. Tenías que sumar ese puntito, que al final ha sido ese punto, tenías que ganar un partido de los 2 que te quedaban y era más que viable. Y nada, y eso son cosas que no se entienden por Tarragona, como muchas decisiones que llevamos los últimos años por parte de la directiva que no se acaban de entender. Perdona que te corte, antes de que me sigas comentando, es que es sorprendente, ¿no? Llega, porque, por ejemplo, el día de Espiñedo, ¿no? Donde pierde 4-0, donde el equipo creo que toca el mayor fondo clasificatoriamente, quizás, de toda la temporada, creo que es más fácil quizás echar en ese momento al míster que no ahora, por eso me pareció muy sorprendente, ¿no? La decisión. Bueno, y ha habido más puntos. Se ha hecho, creo que ya han sido 2 ultimátums esta temporada, no sé si es 1 o 2. El primero lo salvó. Estoy hablando de memoria, pero yo me acuerdo de un ultimátum que había que ganar. Le dijeron eso a Dani, se filtró en la prensa que Dani Vidal tenía que ganar para seguir en el banquillo. Y perdió el partido. Y siguió en el banquillo. O sea, que era como que había ese miedo de echarlo porque sabía la unión que había entre entrenador y afición, y se demostró el día de su despedida con la afición del Nastic respaldando al entrenador al salir de la rueda de prensa. Pues eso, se aprovechó que esa unión, dijeron, pues vamos a aguantarlo un poco más. El siguiente partido contra el Barça Athletic lo ganó fuera de casa. Entonces fue como la reconciliación entre entrenador y directiva. No sé, ha sido como muy inestable todo. Esta temporada ha sido muy extraña. Vosotros ya visteis la fragilidad defensiva del equipo con el 4-0. Me está costando mucho, encaja muchos goles. Sí que es verdad que genera mucho más porque ofensivamente el equipo es mucho más fuerte que la temporada pasada.
esa figura de Antoñín arriba que está siendo increíble, que está generando muchos goles. Pablo Fernández está metiendo mucho más que la temporada pasada. Víctor Narro ayuda mucho también desde la banda con muchas asistencias. Bueno, que el equipo ofensivamente es muy bueno, pero claro, defensivamente ahora mismo está jugando con Óscar Sanz de central. De central. Está jugando con un medio centro muy bueno, pero que lo desaprovechas en esa posición. Y se ha demostrado, sí que es verdad que con 2 jornadas de aquí a final de temporada, poca cosa puede hacer Luis César, poca cosa puede hacer. No. Le preguntaban, ¿habrá cambios? La intención era que sí, pero después ya poco a poco iba metiendo ya excusas de vamos a ver lo que podemos hacer en tan poco tiempo. Entonces se demuestra en el partido contra la Gimnástica Segoviana, ese 2-2, que realmente el problema no residía en cambiar un entrenador a falta de 2 jornadas. El problema es que seguramente la plantilla en defensa queda bastante corta y no está dando el resultado que espera. Es que hay jugadores, ¿no? Como Antonio Leal, ¿no? Que no está contando con la confianza. No sé, ahora sí de memoria, ¿no? Que me acuerdo. Y es sorprendente, la verdad, que se prefiera a Óscar Sanz, que es creo que el mejor mediocentro, a lo mejor que podéis tener, que esté haciendo esa batalla de 4, ¿no? Por así decirlo. Y respecto al tema de lo que te comentaba antes, un poco el tema de puntuación, de los posibles esos triples empates que se pudieran dar en esa última jornada, no sé qué se habla ahí en Tarragona o qué expectativas hay para este último partido. A ver, ahora mismo el Nastic, como decías, está con el playoff asegurado. O sea, el gol average con el Celta Fortuna está ya asegurado. Entonces, se aseguró con ese empate el playoff para este final de temporada. Ahora puede optar hasta la tercera plaza. Ya te digo, se me da un poco mal el hecho de contar lo de los puntos, pero voy a intentar explicarlo, porque con el triple empate que ahora he visto que hablabais vosotros también de la salvación y tal, es un poco lío. Pero básicamente el triple empate entre Andorra, Real Sociedad B y Nastic lo tiene ganado el Nastic. Por lo que si pierden Sanse y Andorra, y gana el Nastic este fin de semana contra el Arenteiro, eso supondría que el Nastic consigue esa tercera posición y por lo tanto al menos las semis de playoff, la vuelta en casa. Pero se tiene que asegurar para mantener, ahora está quinto, pues para superar de posición al Sanse tiene que perder sí o sí el Sanse. Es la única forma que tiene el Nastic de coger la cuarta o la tercera posición. Si no, se quedaría quinto. Porque luego hay otra opción de que seáis cuartos, porque con Andorra me parece que lo tenéis perdido y con la Real B lo tenéis ganado o viceversa. Exacto, cuartos sería, sí, pero eso es solo si pierde el Sanse, porque contra Andorra tenemos el gol average, estamos a 3 puntos y tenemos el gol average perdido. Entonces no podemos avanzar a la cuarta posición si no pierde el Sanse. Eso depende completamente de la Real Sociedad B. Si pierde el partido, que podemos avanzar esa posición, si no nos quedaríamos quintos. Exactamente. Bueno, pues eso es un poco así la situación en general de lo que es clasificatoriamente de las opciones del Nastic, que bueno, también son importantes para ese duelo y para cómo lo pueda afrontar. Tema de bajas, creo que no tenéis ningún jugador sancionado, creo que teníais bastantes apercibidos. Yo al final del partido contra la Segoviana estuve echando un ojo, pero ninguno de los jugadores recibió tarjeta amarilla y en ese aspecto, disciplinariamente, creo que contáis con todo el plantel, ¿no? Sí, solo está ese lesionado Borja Granero, que ya lleva lesionado un tiempo, que es el central que llegó en el mercado de invierno. Por lo demás, pues está la plantilla disponible. Tengo dudas de qué va a hacer Luis César. No sé hasta qué punto va a querer reservar ciertos jugadores o va a querer probar, porque claro, en el partido contra la Gimnástica sí que tenías la sensación que estaba aguantando el empate porque le valía el empate para el playoff. Entonces no sé hasta qué punto va a servir un poco de prueba el partido contra el Arenteiro para probar un poco más o animarse con ciertos planteamientos que puede ser que sean más del agrado de Luis César, porque sí que vimos una apuesta un poco continuista en el sentido de 4-4-2. Había hecho más pruebas en el entrenamiento y optó por ese 4-4-2. Por lo tanto, veremos qué acaba haciendo, si se reserva a Montalvo, está percibido, también estaba, bueno, había un montón, es que una lista larguísima. Entonces, sí, y en ataque, no sé, Pablo Fernández me parece, sí, también. Y alguno más por ahí, y esas sanciones, en caso de ver tarjeta amarilla, cuentan para el primer partido de ida, ¿no? Exacto. Sí que es verdad que si no reciben tarjeta amarilla, pues se reinicia el ciclo en playoff, pero si reciben tarjeta amarilla se pierden en la ida, que además es en casa, que eso es lo que se tiene que agarrar el Nastic prácticamente en este playoff, porque si con los resultados que está teniendo fuera, poco
poco puedes apostar ahí. Bueno, yo no sé si alguno de mis compañeros tiene alguna pregunta para ti, si te quiere preguntar algo, si tú no quieres preguntar alguna cosita sobre el Arenteiro, bueno, primero de todo le dejo a mis compañeros a ver si se lanzan a preguntarte algo. Rafa, buenas noches. Buenas. Mira, una pregunta. ¿Tú crees que va a arriesgar con jugadores que tienen tarjetas que se puedan perder el primer partido? ¿Tú crees que eso lo haría el míster? Yo es que tengo la sensación, es que es tanta incertidumbre con las últimas semanas y los últimos movimientos que ha habido, que también Luis César da pocas pistas en rueda de prensa. Ya dio pocas pistas contra la Gimnástica Segoviana en la previa, que dejó algún nombre de algún jugador del juvenil que le estaba gustando mucho, pero vamos, que al final siguió con los que habíamos visto hasta el momento. Se especuló de cambios en la portería, se especularon cambios en no sé qué. Al final 4-4-2, con Dufour, que fue la única novedad, y lo demás todo igual. En amonestaciones, no sé, es que no podría apostar nada, porque igual te diría que a los jugadores que son menos calientes, pues no los saca, o si los saca directamente y se guarda los Antoñín y los jugadores que son más propensos a sacar a recibir esta tarjeta amarilla. Pero es que no te sabría responder, porque es que no sé si vas a ir a por la tercera plaza. Y ahora mismo, viendo el cuadro, quedando quinto, que sí que te toca el Murcia, pero que tampoco está jugando así, que por lo que leo en Twitter, que no lo estoy viendo, pero tampoco está en su mejor momento, y en el otro lado del cuadro también no es lo peor que te puede tocar. Y ahora mismo, siendo quinto, pues aguantaría esa posición, pero claro, todo puede cambiar, que están todos muy ajustados. Entonces no te sabría responder, la verdad, me sabe mal, pero se verá qué pasa. Y otra cosa. Sí, no. Espera, otra cosa. Tranquilo. Que pueda ser un partido para probar alguna cosa nueva de Luis César, que para decir, para el playoff, decir, voy a modificar un poco para ver cómo me salen las cosas, para modificar, para no decir siempre voy con la línea continuista que tú estás diciendo con el antiguo entrenador, con el anterior entrenador. Pues yo es lo que tengo ganas, de ver, porque sí que es verdad que se percibía como que con Luis César, sí que es verdad que cuando estuvo en el Nastic años atrás, el equipo era un equipo muy tradicional y era un equipo mucho de jugar al contraataque y tal. Pero con los últimos años, por lo que he estado escuchando y viendo, pues ha ido evolucionando a un juego incluso un poco más combinativo, y por lo que se había percibido en los entrenamientos y por lo que me habían comentado compañeros, pues también podía ser que optara por un funcionamiento mucho más combinativo, aprovechando todo el potencial ofensivo que tiene el equipo, y no pues, un poco más lo que hace con análisis de los equipos más fuertes de la. O sea, era una apuesta un poco extraña, porque veías un equipo que sufría mucho defender, pero que retrasaba muchos metros a la mínima distancia. Por lo que a mí me gustaría ver, ya te digo, espero que apueste un poco más, ya que tienes el playoff asegurado, por ver si cambia un poco de esquema, si incorpora algún jugador más. El jugador del juvenil o de la Pobla, que es el filial, suena mucho a ver si puede jugar Agus, que es un jugador, eso decíamos, del filial. Entonces, veremos. Yo lo que diría es que igual apuesto un poco más por igual meter a alguien más en el medio del campo. No sé, veremos. Igual apuesta por meter a dos centrales y Óscar Sanz en el medio del campo, que es lo que tenemos ganas ya todos de ver, porque aunque no esté jugando muy bien Antonio Leal, pues también puedes apostar por dos centrales y poner un jugador más en el medio del campo. A mí es lo que me gustaría ver. Tampoco te lo va a decir Luis César, esta previa. No, está claro. Lo que sí, a lo mejor, pues eso, a lo mejor intentar conectar a algún jugador más, ¿no? Para ese playoff y sumar los máximos efectivos posibles, pues sí. Viendo que la posibilidad, a lo mejor, de que aunque ganes, sea complicado quedar tercero o cuarto, y no perder a nadie, ¿no? Para esa ida tan importante en casa, siendo quintos. Claro. Al final el objetivo está ahí, lo has pillado ya el playoff y ya con lo que tienes que acabar la temporada. Y la muerte. Bueno, compañeros, no sé si alguno más de Doc, Darío, si queréis preguntarle algo más. No, ya veo que os quedaron resueltas todas las dudas y todos los... Todo no quiere preguntar nada, no quiere meterse en jardines. Estoy atemorizado.
No sé, Rafa, si nos quieres preguntar alguna cosita sobre el Arenteiro, sobre alguna cosa en concreto. Sí, porque claro, ahora estabas hablando del tema de esa salvación, haciendo un poco cábalas de lo que se necesitaría y lo que no se necesitaría para conseguir la salvación. Viendo cómo está el Nastic, espera que la lío. Viendo cómo está el Nastic y cómo, que claro, que va quinto, que no olvidemos eso, pero la distancia entre equipos está muy, muy ajustada. ¿Creéis que es de los peores que os puede tocar ahora mismo en la situación en que está el Arenteiro? Que claro, no sé hasta qué punto ha cambiado mucho, porque sí que es verdad que llegasteis en un buen momento, ¿no? En la ida contra el Nastic. Y no sé si os parece que es de los peores y de los mejores que os puede tocar ahora mismo para conseguir esa salvación. Hablo yo, Milito. Habla. Hablo yo, Milito. Oiche, non sei que tes aí que están facendo algo, non sei se tes o móvil aí preto do ordenador ou algo, porque fai interferencia. Si, teño móvil cerca do ordenador, sí. Claro. Yo ya lo retiro. Vale, dale pues. Mira, Rafa, para el Arenteiro hoy cualquier rival, cualquiera, hoy como está, cualquier rival es complicado. Hoy como ¿Muy mal o qué? Hoy el equipo está cogido con pinzas. Está muy cogido por algunos lesionados, tocados. El equipo llega muy justito a final de temporada, ya se vio en la segunda vuelta, que llega muy justito. Hicimos 19 puntos en la segunda vuelta, cuando en la primera vuelta hicimos 29 puntos. Cuando vosotros vinisteis aquí, os rebasteis un rapapolvo, porque el Arenteiro estaba en su mejor momento. Hoy, por circunstancias, el equipo no está bien. Te lo puede comentar mejor Milito. Yo te digo que creo que es más que de los peores rivales, que sí que lo es, aunque podría ser peor, a mi modo de ver. Por ejemplo, Ponferradina o, bueno, evidentemente algún equipo que está con la flecha para arriba, ¿no? En estas últimas jornadas. Creo que lo peor es el escenario. Creo que el Nou Estadi es un escenario muy difícil. No sé cuántos equipos han ganado en las últimas 2 temporadas. No creo que muchos. Me queda un poco la esperanza de que uno de esos entrenadores, de los pocos que ganó en el Nou Estadi en estas últimas 2 temporadas, es Raúl Jardiel, precisamente, con el Teruel el año pasado. Es verdad. Entonces, espero que tenga bien aprendida la lección del año pasado y sepa un poco cómo atacar las debilidades del Nastic, que algunas tiene, evidentemente, este año en defensa. Creo que no es el Nastic del año pasado, ni parecido, ni por asomo. Perdió jugadores importantes que al final tú mismo lo dices, que no ha sabido o no han dado el paso adelante para reemplazar a los que estaban. Pero sí que creo que es un rival muy complicado, sobre todo por eso, el escenario, porque aún tenéis alguna opción de avanzar en la tabla y porque seguro que muchos de los jugadores que a lo mejor no cuentan tanto o no contaban hasta ahora y que a lo mejor puedan participar el sábado, querrán dar un pasito adelante también para que su presencia en playoffs y decirle al técnico que pueden contar con él. Entonces, creo que no es el peor rival que nos podía tocar. Sí que creo que es de los 3-4 peores rivales que nos podía tocar, pero lo que me da más miedo es el escenario. Además, perdón por añadir que en lo del escenario que comentabas, hay una promoción que está haciendo el club para conseguir todas las fuerzas posibles para este partido contra el Arenteiro, que cada socio puede coger hasta 4 entradas a 5 euros y de momento toda la tribuna ya se ha acabado. Y sí que por los antecedentes que hay últimamente en el Nou Estadi, sobre todo en las últimas jornadas y playoff, con estas promociones se acostumbra a llenar bastante el campo. Ya hemos visto más de 10.000 esta temporada en este tipo de promociones, entonces no me extrañaría tampoco que hubiera, aun siendo un partido que ya no te acabas de jugar mucha cosa porque ya tienes el playoff asegurado, no me extrañaría tampoco que acabes metiendo 11.000 personas o por ahí. Ya se hizo, creo que contra el Sevilla Atlético, ya me acuerdo. Sí que es verdad que estaba ahí en juego el ascenso con Raúl Agné hace 3 temporadas. Conseguiste 13.000 y pico personas. No es la misma situación ni por asomo, pero bueno, claro, ahí están los antecedentes y a ver si se repite. Pues sí, pues la verdad es que ya te digo, yo creo que es de lo que más miedo me da, ¿no? El escenario. Y me da más miedo todavía por la mística esa de que el Arenteiro pues también ha debutado en el Nou Estadi y que sea la despedida también en el Nou Estadi podría estar escrito en los libros. Espero que no, ojalá que no,
que vosotros consigáis vuestro objetivo, que nosotros consigamos el nuestro y que todos podamos estar contentos al final de temporada cuando vosotros acabéis la vuestra. Y esperemos que no llueva, porque ese día llovió y bastante, y hubo poca gente del campo ese primera jornada del año pasado Sí, me acuerdo perfectamente. Pues, que llovió un poco y costó un poco la entrada de los aficionados. Esperemos que sí. Yo ya te digo, yo con un empate, si hay que mantener los mismos cuadros de playoff, yo me voy encantado. Y vosotros... Yo lo filmo ahora mismo con mi sangre, vamos, me rajo aquí en directo, ya te lo digo así. Rafa, empate y cuando vengas aquí por Galicia te invitamos a pulpo. Pues encantadísimo. Eso es lo que necesites. En Tarragona un pulpo no, pero un pan tomaca sí que os vamos a invitar. Bueno, pues nada, pues muchas gracias por haber estado aquí con nosotros y nada, mucha suerte para lo que resta de temporada. Menos para el sábado. Exactamente, menos para el sábado, y que podáis conseguir el objetivo tan ansiado de descenso que una pena el año pasado que os quedarais tan cerquita de él. Nada, pues muchas gracias a vosotros por invitarme un día más y para lo que necesitéis, como siempre. Pues muchas gracias, Rafa. Un saludo muy grande. Hasta luego. Hasta luego. Gracias. Bueno, pois creo que fixemos aí unha boa previa, sobre todo no tocante ao Nastic, para saber como están as cousas por alá, para saber o que nos vamos a enfrontar, o que nos vamos topar en terras catalás. Como valorades todas estas palabras de Rafa? Como vos sentides agora? Que fala aí o Doc, que estuvo moi caladiño. Eu estaba escoitando o que dicía o compañeiro. O Luis César vai salir a probar e vai salir mal. Seguro. Sí, home, ten que probar, como non vai probar? As portas do playoff ten que saber como funciona aquí para recursos que pode ter. Sí, É o momento de facelo, no último partido da Liga onde tens que ver cousas. Eu creo que sí. Eu creo que non vai arriesgar con xogadores que estén sancionados, que estén a punto de... Dá má sensación a min, non creo que sea un entrenador que teñas algún xogador que este por tarjetas por posible sanción que se poda perder o primeiro partido do playoff. Eso creo eu que é complicado. Ademais, tens que saber como funcionan en distintas circunstancias. Ademais, eu penso que vai cambiar cousas e non lle vai salir ben, Ojalá. Non lle vai salir ben. En principio, os xogadores que están apercibidos por parte do Nastic, se non me falla isto, serían Gorka Pérez, un dos centrais que máis utilizou este ano Nastic, Mar Montalvo, un mediocentro tamén bastante importante no Nastic, e logo 3 xogadores, 4 incluso de ataque, se isto está ben, como poden ser Antoñín, David Concha, Jaume Jardí e Marc Fernández. Pablo Fernández non era Marc Fernández, outro dos Fernández. 4 xogadores de ataque moi importantes. Entonces, a ver, se non xogan estos, xogarán outros como Víctor Narro, Pablo Fernández ou Roberto Torres, que o ficharon en decembro no mercado de Nadal, é xogador de primeira división, e que de medio campo para diante o Nastic ten unha plantilla que é impresionante, vamos. Calquera xogador que entre ao campo podeche fazer un roto rapidamente. Non, si eso xa vimos cando viñeron aquí na primeira volta, xa vimos que o Nastic ten un equipazo, non? Eu extrañeme que teña tantos problemas para non estar máis, pero bueno, o fútbol é o que é, non hai outra. Darío, no tocante ao Arenteiro, que agardamos? Non temos sancionados. Algo é bo. Temos lesionados. Pois xa ves. Eu tuve a oportunidade onte de preguntar se había algunha alta que se poida sumar a ese viaxe a Barcelona, é verdade que se me escapou consultalo. O que se consultei, un dato máis, que antes falábamos dese cuádruple empate co Barça B, estuve mirando un pouco as bases e os partidos e goles a favor e en contra, e a normativa é un pouco ambigua, porque sí que dio de que se mirarían os goles a favor entre os equipos empatados, pero non me queda moi claro se entre os que empatan nesa mini liguilla ou os goles a favor, o sea, a diferencia de goles entre os 4 do cuádruple empate. Sí, sexa como sexa, pasaría o Barça B en calquera das dúas. En calquera dos dous casos. Exactamente. Bueno, pois está o Barça que... Sí, o Arenteiro, pois a verdade que é complicado porque
porque a dinámica desta segunda volta pois non foi a mellor. O que máis me preocupa, quizáis, comentaban antes sobre todo de Doc, de Peña, nese impaso onde te fuches, Milito, o desgaste que ten o equipo, non? Falaba moito do desgaste físico de xogar con prácticamente 12 xogadores durante 4 meses, 5 meses, pero aparte do desgaste físico que é evidente que xogando con tan poucas combinacións pois é normal que o teñas, o desgaste tamén mental, non? O desgaste desas poucas variacións que pode ter Jardiel tanto para preparar os partidos como durante os partidos. Ao fin e ao cabo, ter 12, 13 xogadores é que é imposible facer variacións como as que seguramente lle gustarían facer a Jardiel para intentar trocar os partidos, non? E contrarrestar o que fai o equipo rival, porque evidentemente os rivales sí que o poden facer, non? Pois variar estrategias, variar tácticas, variar estruturas, e creo que iso se nota. Creo que iso que ao principio pois supose levar ben, pero co paso dos partidos evidentemente falta de forzas, falta de físico, falta de ideas, falta de novas tácticas, non sei se chamar de tácticas, pero bueno, de cousas distintas, non? Venseme á cabeza a imaxe de Jardiel no partido anterior, que no banquillo sentado no banquillo cos brazos cruzados co 3-0 e non, vamos, abatido, vamos. O cansancio tamén é palpable no míster e imagino que no resto do corpo técnico ao final ten que ser unha situación moi complicada, ver que é imposible ter máis recursos, vamos, non hai de onde sacar, o que hai é o que hai, hai que claro hasta ao final que temos, non ten moito máis de onde sacar o que inventaron. Eso é complicado. Sí, eu penso que, bueno, é o momento de estar máis unidos que nunca, non? Creo que é o momento de que ese vestiario pois se conxure, non? Para o partido do sábado, é o último, creo que non se pode galar nada, creo que hai que salir co coitelo entre os dentes, porque evidentemente as opcións son moi complexas para que se den todos eses condicionantes, pero creo que hai que mirar por nós, depender de nós e non estar mirando os outros resultados. E dito isto, creo que o Arenteiro, ainda así, con todo o mal que o está a facer na segunda volta, creo que é capaz de chegar ao sábado a Tarragona e sacar algo positivo. Pero para elo hai que poñer todos os 5 sentidos no que se vai facer. E hai cousas que enturbian o ambiente, que non fan unha semana normal, por así decirlo, das que se hai que afastar totalmente. E falo un pouco en global de todos os xogadores, corpo técnico, etc. E creo que o único que hai que pensar é que é un punto máis, ou os 3 puntos, e que non se pode galar nada, e que todo aquel que este lixeiramente apto para estar debería de facer o esforzo, porque creo que tal e como nos teñen dado tanto estes xogadores, este corpo técnico, sobre todo eso, nesta primeira volta, creo que nós tamén temos respondido bastante ben durante todo o ano. Creo que a boa parte, ou a parte máis boa do Arenteiro, é que en ningún momento, tanto cando as cousas foron ben ou como cando agora están indo mal, creo que os xogadores e o corpo técnico en ningún momento notaron presión extra, non? E iso é un aliciente bastante importante para afrontar este último partido. Evidentemente está a presión de un posible descenso, pero creo que nas 37 jornadas anteriores a este equipo podeselle criticar, podeselle dicir que un día o fixo mellor, podeselle dicir que un día o fixo peor, pero creo que en ningún momento se lle exixiu máis do que se lle viu, non? Por así decirlo. Nin se lle pediu cousas das que non son capaces. Entonces, a mí non me gustaría ver ese discurso de no, es que somos el Arenteiro e isto é lo que hai, ou no, penso que o que nos levou hasta aquí é algo co que non contábamos ninguén e creo que este equipo, este pueblo, esta afición é capaz de todo. E iso creo que o sábado debería de verse reflexado no novo estadio
Primeiro polo corpo técnico, segundo polos xogadores e terceiro por nós mesmos. Dalle Carreiro. Eu non teño moito máis que comentar, vamos. En que queredes? Que me meta nun fregado ou que queredes? Hoxe vexete moi caladiño, moi apagado, non sei por Non, que. estou pensativo porque non sei, ainda arrastro a resaca do partido, va. Resaca negativa, va, non sei. Resaca emocional, non? Sí, emocional, sí. Non, xa non me gustou antes do partido, despois, non sei. Esta semana estou un pouco... Quero firmar a salvación pronto e descansar tamén a cabeza, que a miña cabeza traballa moito. De feito, ahora que falas deso, e antes de que pasemos xa directamente a comentar a alineación probable e acabar ca porra e creo que xa podemos ir dando por rematado despois o podcast de hoxe. Hubo un momento outro día que comentei no sábado no directo que fixemos e creo que foi un fiel reflexo de como nos sentimos todos os alentiristas. A Peña sorprendíalle que Baselga non celebrara o gol, pero eu outro día fixeime en ti e eu, evidentemente, fixeime en mí mesmo como respondín e non foi como os demais 39 goles do ano, non? Foi quizáis como quitarse un peso de enriba, non? Sí, home, sí, claro. A ver, aferrabaste a última esperanza, non? Ao final, Baselga eu penso que non celebrou porque non podía xa cos pantalóns, o pobre de Baselga. Fixo o posible e imposible por dar a cara no campo, vamos. Non se lle pode reprochar absolutamente nada. Eu penso que acabou a primeira parte fundido e seguiu porque non lle quedaba máis remedio, vamos, pero sí, aí foi un momento de respiro e de descanso máis que de celebración, sí. Nese momento foi o que sentín, vamos. Totalmente. Temblando por non meterme segundo, vamos, daí ao final non sei se volvín respirar, xa non me lembro moito. Totalmente sentín o mismo. Bueno, vamos pasar entonces para comentar a alineación. Evidentemente, pois creo que Diago estará na portería, como non pode ser de outra maneira. E que credes que vai pasar nesa línea de 4? Ou mellor, incluso volta á línea de 5 Jaldiel neste partido. Que credes que vai pasar? Penso que vai cambiar pouco. Eu a línea de 5 non creo que valga. Todo vai depender dos xogadores que teña disponibles. De todos os xogadores, se ten xogadores disponibles, é que... Evidentemente, Peña. Facer cábalas horas, dicir, non, é que claro, se tú sabes que non vai estar nin Borja nin Mangel, pois sabes que vai xogar, para mí vai xogar Llano e o chaval vai xogar de centrales. Non creo que cambie nada, non creo. Eu xa para non intervir máis neste anaco, digo que a alineación vai ser a mesma cado sábado. Claro, todo depende cos xogadores que conte. É que non só podemos facer cábalas, podemos decir, se tengo os mesmos xogadores, é o único cambio que podo ver, que se cadra pode ser que poda facer, se tengo os mesmos xogadores, que poda xogar con Pasco de lateral izquierdo. É a única sensación que me pode dar. Que dices, ó? Como vamos xogar con Pasco? Pero como vamos xogar con Pasco? Bueno, estamos tolos. Bueno. O sea, temos dous laterales esquerdos na plantilla e vamos xogar con Pasco de lateral esquerdo. Escucha, Milito, si ya non ten que xogar de central... Entón, perdóneme que... Si ya non ten que xogar de central, hai que xogar con un lateral izquierdo. O lateral izquierdo... Si, o que está... E logo Simón Luca, que é? Simón Luca... Eu non sei. Bueno, eu a miña opinión... Estades me vacilando, de verdade. Non, eu non estou vacilando a nadie. Eu non estou vacilando a nadie. Eu digo que non te extrañes que poda pasar eso. Que dices, Peña? Eu non creo que faga tantos experimentos, para... No, estamos por experimentar hoxe. Parte que xúa de lateral izquierdo e lateral direito. Seamos serios, seamos serios. Eu estou serio que non estou dicindo nada do outro mundo. De verdade. Pasco non te xúa de lateral direito. Sí ou non? Sí, de lateral direito. E de lateral izquierdo non acabou outro día. Sí, claro. Por circunstancias... Claro. Por circunstancias que ainda non sabemos. Claro. Pero bueno, era poñer a Pasco ou poñerme a min, non quedaba moito máis. Simón Luca outro día parecía que salí con molestias. Non sei se era molestias, era cansado. Non sei. Jaldiel comentou que esos dous xogadores van estar No, que eu non digo que non estén, no equipo. Eu digo que pode ser unha posibilidad para meter a Cuellar arriba, Non creo que eso pase, pero bueno. Bueno, de medio campo para diante, Tarsi, contamos con él, non contamos? Tarsi vai xogar, home. Vai xogar?
Sí. Carreiro, tal se vai xogar? A min gustaríame que sí, pero que a min me guste non sei como está, non teño nin idea, vamos. Darío, tal se vai xogar? Esa escapouse a min. Eu penso que vai xogar. Vale. Pois eu o gallá que xogue, pero creo que non. Eso, eu desexo que sí, pero o que teño claro que Cuéllar en banda é Ferreiro por detrás de Anol. Eso é innegociable. Se non, pa semana pollo un 0 a Jardial, vamos. Non hai máis. É que eu digo unha cousa. Eu se teño que morrer o sábado en Tarragona, eu morro co meu, co que me fixo chegar a donde estou. É que non hai outra. Prefiro perder 5-0 así que perder un 0 no minuto 93 como estamos últimamente. Digo, Aparta o gato. Toca, que fai? Apareceu por aquí, dixo que era Ferreiro detrás de Anol. Esa foi a que... Hostia, sí, señor. Pero bueno, eso, creo que eu o que creo que vai a repetir o esquema. Penso que van ser os mismas pezas, dame a miña sensación, pero bueno, o gallá recuperamos algún deses xogadores. A novedade é que esta semana entrenan toda a semana en Espiñedo. Bueno, supoño que crean nun campo grande como é o novo estadio, non sei, supoño que irán un pouco por aí os tiros. Supoño que sí, que van a entrenar toda a semana en Espiñedo, como xa non se vai xogar máis en Espiñedo hasta a próxima tempada, pois van a entrenar aí. Imagino que irán un pouco, imagino que irán un pouco por aí os tiros. Bueno, vamos a acabar entón ca porra, con isto xa contamos, hoxe non hai novas, non. Última porra da tempada. Xa acabaron as tempadas tanto o equipo femenino como promesas. Creo que a semana pasada, se non me falla a memoria, non sei se acertei eu. Non sei se dixen un 1. Tiña que repasalo e miralo. Que está aí no Instagram. The Doc, a túa porra para o sábado. Un 1. Peña. Eu quero o punto, pero a sensación... Non sei. Eu, cada vez que fago unha porra non acerto ninguna, voulle dar ao contrario para ver se acerto. Voulle poñer un 0 que perdo inteiro. Para ver se me leva a contraria. O contragafe de toda a vida. Claro, que cada vez que poño 40 gana ou tal e cual, é que non acerto unha. Voulle dar ao revés, para ver se me sale ben. Darío. Pois, creo que vou dar, se non me equivoco, o meu primeiro empate da tempada e teño claro, vou dicir un 0-0. O cerocerismo de toda a vida. Bueno, pois eu voume sair dos esquemas, bueno, acaba se queres, Darío. Nada, iba a decir que... Nada, iba a comentar simplemente que ahora despois da cena, non sei se mandarlle un pequeno anaco de biscoto. Non estaría mal esa. Sei de boa mau que bueno, non biscoto evidentemente, nada de... Que hai negociacións, ibas a dicir. No. Pero sei perfectamente que se vai facer todo posible, non neste partido, pero intentar que os outros rivales que rindan como teñen que rendir para que non sexa camiño de plata para todos eses rivais que nos veñen por detrás. Pero bueno, a miña porra vou nadar eu, vades flipar un pouco ca miña, pero eu confío no equipo, eu confío que o Arenteiro cando peor está, agardo que, sobre todo os xogadores, xa non só o corpo técnico que tamén, pero agardo que os xogadores saquen ese orgullo, que se demostre o sábado que ten máis necesidade e máis urxencia, e creo que neste caso é Club Deportivo Arenteiro. Básame tamén un pouco no partido que non o vin completo o contra a Segoviana, pero sí que é certo que, como comentaba Rafa, e tamén vendo o partido de Lugo na anterior xornada en casa no novo estadio, creo que teñen moitos problemas de fragilidade defensiva que lle fan perigo con moi pouco, pero sei tamén que teñen un talento ofensivo moi grande. Entonces, con todo este cúmulo de cousas, eu vou dar un 2-3 para o sábado. Dot, tú que opinas? Con iso 2-3.
Firmas, non? Claro que firmo, como non? Eu firmo xa mesmo. Tempo ao tempo. Tempo ao Sí. tempo. Ojalá. Confío nestes xogadores e creo que nos van dar esa última alegría que non pasemos. O sea, nervos vamos a pasar porque ao final pois é todo cara ao club, Non non? sei nin se veré o partido, se che digo a verdade. Todos confiamos no equipo, todos confiamos nos xogadores, en o plantel, nos técnicos, en todos, confiamos todos, que se non confiáramos, sabemos que van dar todo, sabemos que van dar todo, pero son 90 minutos que no campo son 11 contra 11 Pois confío moito nesa última victoria e nesa última alegría e despedir a tempada cun broche de ouro, non me conformo co empate e o Gallá levarnos eses 3 puntiños e acabar a tempada da mellor maneira. Milito, unha cousa, os nosos veciños non nos farían un favor? Abrimos ese melón? Non creo, non vamos a abrir ese melón porque non me dá conta. Que veciños, os de arriba ou os do lado? Porque están a 20 km de aquí. Nada, ese xa che digo que non. Vale. Xa che digo eu que non. Eu que tampouco. Eu teño malos recuerdos fai varias tempadas. Non teñas medo. Eu teño varios recuerdos que non... Igual non lo fan os de arriba. Arriba á dereita, non sabes? Sí, arriba á dereita, sí. Bueno, nada máis. Non sei se queres comentar algunha cousiña máis. Este é o penúltimo bar da bueno, penúltimo ou antepenúltimo seguramente, mellor dito, da tempada e eso, non sei se queres comentar algunha cousiña máis, e se non, pois... Sí, eu sí. A min gustame meterme en fregados. Sí, xa sei por onde vais o fregado. Sí, no, a ver, a min gustame meterme en fregados, seguramente esta semana non é o que toca, pero teño ganas, desde o sábado estou dando voltas ao tema. A famosa foto que apareceu de Marquitos coa camiseta da Ponferradina na previa do partido e demais. E xa non só por min, porque comentou no máis xente, oye, como é un podcast da actualidade do Arenteiro e de todo o que rodea, pois para min é algo moi importante. Porque o Arenteiro para min é algo moi importante. E non sei se teñen códigos de conducta ou se neste caso se pode apelar a ele ou como é o tema, pero é máis apelar ao sentido común e a responsabilidade individual. Non me parece lógico. Carreiro, para quen nos este escoitando e non sepa de que vai o tema, voulle dar un pouco de contexto para que sigas. Sí, por favor, sí. Sí, non, a foto evidentemente non fai falta que... Claro, este fin de semana, pois, había a mesma hora un Ponferradina cultural, xogador Marquitos con contacto no Arenteiro, pois sube unha foto ás súas redes sociais en Ponferrada, ca camiseta da Ponferradina, indo ver o partido da Ponferradina. Entonces é un pouco do que está falando aquí de loco. Sí, para min o que é máis grave é que é un dos capitáns do equipo, non? Para poñelo en contexto tamén, non é un cedido random que leve 4 días no Arenteiro, vamos, é un tío penso que de peso no vestiario, que ten ganado o cariño da afición, a min especialmente, é un tío que me cae en gracia, que lle teño moito aprecio, e molestoume moito porque non me parece serio, nin me parece tanto nin respetar o Arenteiro, como a súa afección, como a propia Vila do Carballiño, que non me cabe na cabeza que nun clube serio que poida pasar isto, non sei, e para min o Arenteiro non é un circo. Habrá que xente que non tome a coña, pero é que a mí non me parece serio. E por a veces me cae que apelar á responsabilidade individual. Sei que a foto non a subiu il, pero, macho, terás que te preocupar de que a foto non aparezca, polo menos, ou de que non a publique. El compartiu a foto, Pois ainda é máis grave, vamos. Ainda é máis grave, vamos. A mí non me cabe na cabeza que xogando o teu equipo a permanencia, ti estes en Ponferrada disfrutando do partido do ascenso da Ponferradina, que me parece moi ben que tiñan os seus colegas ali, ou que sexa, eu non me meto na vida de ninguén. A min iso dame absolutamente igual. A min o que me importa é o Arenteiro. E pareceme que iso que tampouco non beneficia en absoluto. E máis por respeto xa aos teus propios compañeros que se están deixando a piel no campo, macho, non me parece serio. Seguramente isto non beneficia nada o partido desta semana. Non creo que a nadie da plantilla lle importe que eu este desbarrando aquí a esta hora. Nin lles vai afectar nada. Pero que tiñame que esplayar e non quedarme cas ganas de decilo, porque sei que lle molestou a bastante xente, non fun eu o único, e insisto, non sei, pareceme máis un acto de responsabilidade individual e
Oye, xa que somos adultos e facemos as cousas, temos que asumir as consecuencias, e a veces hai que escoitar cousas que non nos gustan, non? E Doc, neste caso, pois, Doc, Carreiro, eu creo que eu outro día, cando se saliu desa foto, eu socios que me viñeron preguntar, eu, bueno, dixenlle que sí, que era certo, que tal e cual. Eu creo que a xunta directiva terá que chamalo a filas, e eu creo que hoxe Marquitos está tardando en pedir disculpas á afición e aos socios do Club Deportivo Arenteiro, dicindo, equivoqueime, perdonar, e o que sea, creo eu. Se non o fai, bueno, pois a xunta directiva tendrá, non sei, se hai un reglamento interno ou calquera cousa, ou non sei se é porque estuvo cedido no Compostela e pode facer viaxar, que pode ir ver a Leonesa, que pode ir, pode ver o partido, pero eu creo que vai ter pode ir... e non publiques esas fotos porque eu creo que o Arenteiro estábase xogando a vida aquí para salvar a categoría, que o Club Deportivo Arenteiro é o que che está pagando, vamos a falar claro xa, é o que che está pagando e é o que che está, estuve aquí levas, non sei se son 4 ou 5 tempadas aquí en Club Deportivo Arenteiro e creo que debía estar en Espiñedo apoiando os seus compañeiros, baixo a miña humilde opinión. Ahora, evidentemente que pode ir a donde queira, estar onde lle dé a gana, pero que a mí non me parece serio, vamos, non, insisto, un dos capitáns da plantilla, que para min é do máis grave, é un tío que leva anos en Clube Deportivo Arenteiro, non é un chaval cedido que ven pasar 4 días aquí, que non sabemos nin como se chama, para min é o grave do asunto. A Marquitos especialmente, aguantáronselle moitas cousas e apoiouse sempre que se quixo, que fixo falta apoialo, e nunca ninguén tuvo unha mala palabra hacia Marquitos, pero falo do tema afición. Evidentemente, o que hai dentro do vestuario, o que hai que a directiva non o sei, ni me meto ni ser fregados, pero que a min como afeccionado, como socio do Clube Deportivo Arenteiro, molestoume moito. Molestoume, pero moito, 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 ainda a día de hoxe, e sígueme molestando. Eu vou dar a miña opinión, que non é moi contraria a vosa, creo que se equivoca totalmente. Estou de acordo con Peña, que creo que ao mellor pois non viña mal unha rectificación pola súa parte, porque errar, podemos errar todos, pero rectificar é de sabios. Isto xa falando directamente pois hacia Marquitos, se nos ve ou se nos vai ver ou o que sexa, creo que na vida pois evidentemente hai que ser agradecidos. Creo que, aínda que ele estivera cedido no Compostela, el sigue sendo xogador de Club Deportivo Arenteiro, polo menos hasta que eu sepa, hasta o 30 de xuño de 2026. É o equipo que lle está pagando e creo que hai que ter respeto pola afición. O mellor é o que dices tú, Carreiro, podes ter amigos en Ponferrada, jijiji, jajaja, evidentemente, pero creo que cando o teu equipo, o equipo que che paga, polo menos, se está xogando as castañas, creo que non é de recibo. Se xa o vas facer, pois polo menos que non te pillen, por así decirlo, porque hai moita xente que ten sentimientos hasta ese equipo, que lle fastidia, que lle joden as cousas, como é o caso de Doc, que eu ben sei todo o cariño que lle ten a Marquitos. Creo que hai que ser exemplo na vida destas cousas, non? Xa che digo, o igual que fixo o de ir o sábado alá, mostrarse e demais, me parece que ten persoas preto que seguramente lle dixeron o error que fixo, eu agardo polo menos unha rectificación pola súa parte, de pois pedir disculpas e sobre todo cos seus compañeiros, e que os seus compañeiros tamén son os que están aí dando do de peito, non, por así decirlo. E seguramente pois comentaba unha persoa afín nosa, non, do grupo de WhatsApp, que como miras os teus compañeiros cando vayas a adestrar, non? Porque recordemos que Marquitos está adestrando. Entonces, para non falar máis do tema, eu vou cagarlo eso. Polo menos un perdón, que ao mellor non arranxa nada, pero pode falar do tipo de persoa que un é. Eu creo que salga nas redes sociales de Club Deportivo Arenteiro pedindo disculpas, que se equivocou e nada máis, todo, e os socios van a entender, eu creo eu, pero bueno, eso, se fora outra situación, pois entendería, pero na situación que estaba o Club Deportivo Arenteiro, non, eu dolle a razón a Doc, que se equivocou. Non, pero eu apetecíame comentalo porque non se pode dar todo por bo. Só ao final queremos que o Club Deportivo Arenteiro se tome como un clube serio, os primeiros que temos que tomalo como un clube serio somos os socios. E se hai que exixir disculpas ou
ou responsabilidades ou quen sexa, temos que empezar a facer nós, non seguir tomando o clube Deportivo Arenteiro como un circo. Para min isto, non sei, pareceme máis un feito dun clube de colegas ou dunha pachanga de amigos que dun clube profesional, vamos, non, insisto, neste caso xa non hai que apelar aos códigos de conducta, é máis a responsabilidade individual, é que non me parece lógico, vamos, nin o entendo, nin, en fin, nin me parece medio razonable, vamos, máis cando quero pensar que é un peso pesado no vestiario é máis un dos capitáns, eu non me imagino a Diego, no caso, cando estaba Alex Fernández, outro que, non sei, é que non se me pasa pola cabeza, vamos, por poñer ou noutro clube calquera, vamos. Imagínate no Dépor xogándose o descenso en Riazor e Jeremai amigo de Cazorla vendo un Sporting Oviedo. Non sei, é que me parece absurdo, vamos. No momento que trocas os nomes é onde ves a seriedade do asunto. Non regresa a Coruña, se pasa eso. Non, a ver, na Coruña ou en calquer sitio, vamos. Que pasa? Que o Clube Deportivo Arenteiro sigue sendo un chiste, pero non debería serlo, vamos. Para min é unha cousa moi seria, vamos. Darío, queres dar a tua opinión e xa podes pechar de paso? Pouco máis que añadir, a verdad, concordo completamente con vos. É unha situación das que se trascendese un pouco a prensa en calquer outro equipo, saliría en toda a prensa que cubre o equipo de fútbol con unha situación un pouco surrealista, no? Que o teu equipo se este xogando a vida, que se este xogando descender a segunda ref co que eso conleva a día de hoxe para o Arenteiro, no estado actual de estrutura do equipo, a nivel club me refiro, e que subas unha foto facendo previa para outro partido a mesma hora, non sei, eu non sei que se puches tú, Milito, o Carreiro, que distes aí un bo apunte, non? Como miras os teus compañeiros, non sei como me imagino como serían os adestramentos previos ao partido do sábado, que imagino que o equipo sería unha piña, todos a unha, e os adestramentos desta semana para o partido do Nastic, non sei como pode ser esa situación. Non creo que sexa tampouco nada favorable. Igual dentro do vestiario tampouco non o tomaron tan a mal, eu son moi tremendista. Non me refiro a nivel equipo, me refiro máis a nivel del mismo. Como te, non sei, bueno, non sei como explicarlo, sabes? Eu enténdote, Darío, non me refiro a que o equipo este super indignado o resto dos xogadores, porque eles estarán centrados evidentemente no partido do Nastic e en sacar o resultado. No, de feito, posiblemente habrá moitos socios aos que non lle parezca mal, ou incluso lles parezca mal que o comente. Igual pensa que se vai desestabilizar o vestiario, que vou trastocar o equipo, que sexa, vamos. Habrá que non tome da forma que mellor crea oportuna. A min apetecíame comentalo porque, bueno, a min molestoume moito e sei que o xente a que lle molestou e, oye, pois... E de doc, aquí damos o micro e deixamos falar do que sexa, que despois dignos que somos aquí o medio do réxime. E tampouco é así. Así que aquí calqueira pode falar do que lle dé a gana. A min metedenme na nevera outra temporada, despois eu aparezco un día, despois desaparezco 3 ou 4 meses, que sepa a xente que non é porque eu queira, porque non me deixan entrar isto, que non pode dicir. No, Doc, tú pensas que aos compañeros pensas que non houve algún xogador que lle sentou mal eso? Eu digo que sí. Non sei, igual eles non toman tan a peito, non sei. Eu tomo moi a peito todo, pero, bueno, en fin. Bueno, non vamos darlle máis voltas, que xa deixamos claras as posturas. E nada, Darío. Sí, desde logo. Sí, Darío, podemos pechar entonces o programa, faime aí unha conclusión bonita. Pois nada, último programa con previa da tempada, penúltimo, antepenúltimo da tempada, eso xa se verá. Tamén supoño que quedará o programa de asamblea deste ano. Eso xa, outro cantar e xa falaremos, Darío. Exactamente. Outro pelón que tenemos que abrir. Eso, sí, eu creo que é un programa inteiro aparte da situación institucional do club.
optimista, Carreiro, hai que ser optimista. Tranquilo. O Carreiro dixo antes que quería que acabase a tempada xa para descansar un pouco a mente, non sei se será peor, Carreiro. Non, pero que voume botar do grupo de WhatsApp e se fora e voume desconectar das redes, tío, porque me saturades. Teño a cabeza como un puto bombo. Eu estou dormindo e estou soñando con estas movidas todas. Pero aquí desestrésate, Carreiro, aquí non ves, aquí desestrésate, aquí non te acordas de nada. Que va, tío, eso xa non pego ollo, xa con un run este que... Tranquilo, soña comigo. Empezame a caer o pelo xa máis arriba, non ves? Ai, Dios mío. Dar as nosas opinións e botar unha risa, e dar a nosa opinión humildemente, sin faltarlle respeto a nadie, punto. No, pero válgame Dios, aquí non se quere faltar respeto a nadie. Bueno, pois veña, señores, que nos estamos enredando moito. Darío, acaba aí. Acaba, Darío, se non nos vamos de aquí. Esperad un segundo. A ver. Que quero mandar un saludo para Córdoba, que está escribindo no chat aí un amigo meu que me regalaron unha camiseta esta do Córdoba, quero lle mandar saludos a esa xentiña de Córdoba. Grande xente, saludos tamén da miña parte. Claro, destacar un mensaxe que dixeron antes polo chat, un tal Carrozas Peludo, que dixo: Carreiro, Milito é moi duro. Non sei quen é. A saber. Un usuario e unha conta que vos estades pasando xa. Pois aí queda este programa pos partido do que foi o empate ante a Real Sociedade B do Sanse, previa dese derradeiro partido en Tarragona ante o Nastic, ese partido que pode ser o partido da salvación, e nada, que unha semana máis aquí estuvemos e unha semana máis verémonos o luns que ven. Donde, Milito? Na cantina. Gracias. Vine a buscar, vine a robar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Oi, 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 ai, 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 oi, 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 balla com una lluna a l'aigua. Oi, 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 ai, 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 oi, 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 balla com una lluna a l'aigua. Busco el batec de la terra, de la teva pell amb la meva. La vida que passa a través nostre. Busco dins teu els vaixells enfonsats